E o restaurante Tosar presenta este ano a tapa Delicia de la Casa. Empezamos con pasar as tamboriñas por a plancha, van a levar tamén unhas gambiñas, tamén as vamos a pasar por a plancha. Vai despois o plato vai a levar tamén puré de patata, pero xa temos preparado, e máis tamén salsa marinera, que tamén xa temos preparado porque leva un tempo largo de elaboración. E tamén por arriba vai a levar un poquinho de xamón picadiño, que xa o teño tamén pasado por a plancha. Bueno, vou poñer dúas, diría así, máis ou menos, aí. Agora pondríamos ya esa salsita marinera. Poñeríamos unha bolita de puré. E despois pondríamos por arriba o jamoncito puré. Personalmente, yo recomendaría con vino blanco, porque es un marisquito, pues con vino blanco iría bien.